Quizáis lle sobrou a primeira media hora o partido que disputaron en Abegondo o Deportivo B o Extremadura. Nese tempo, un remate de Jona que para Tete e un disparo de Yello dende a frontal foi o único balance ofensivo dos dous equipos. Pero todo cambiou nos últimos 15 minutos da primeira parte. Foi aí cando os locais empezaron a acumular chegadas que facían pensar na posibilidade dunha victoria branco-azul. Jona, Juan Carlos, Richie, o gol podía ser de calquera deles. Todos levados magistralmente por Juan Carlos, capaz de ver o burato na ben situada defensa visitante. Mágoa que Luis Ángel non chegara para aproveitar a exquisitez do centrocampista coruñés. Este disparo alto de Troiteiro poñía o peche ao primeiro acto. No segundo, Jona dispuxo do primeiro remate, pero non atinou coa portería. A resposta extremeña tivo a Ruiz nas súas botas. O xogador visitante puxo a proba a calidade de Diego Rivas. Aos 73 minutos, Jona asiste perfectamente a Diego Vela. O disparo de Vela parou no Tete sin problemas. Añón, que levaba 20 minutos no campo, dispuxo de dúas boas ocasións para bater a Tete, pero o porteiro extremeño evitou o gol. Bueno, eu me vou contento ca imaxe que deixa o equipo, co que fai o equipo, co que xenera, e, bueno, xogando así o equipo vai estar con moita tranquilidade este ano na categoría.